un edificio público ten que servir a maior número de personas posibles e crear espacio público. De feito, pues, o que me interesa é ese espacio antes de entrar na arquitectura, incluso, é que o espacio onde se disfruta na generalidade das personas, como, por exemplo, unha sala de espera, sea un sitio onde se disfrute da cidade, da vida. E deste xeito, o arquitecto intervén nunha área pública para mellorar a saúde da trama urbanística nun novo barrio da Coruña. Saúde urbana é igual a saúde pública. O edificio en sí está construído sempre pola oposición entre o ríxido e pesado do formigón, que é a parte tectónica do edificio que se acomoda a diferentes cotas da calle exterior, formando un pequeno podium que te separa e que crea ese espacio propio do edificio. É para despois crear como unha especie de peza metálica e vítrea, que é o edificio que estamos vendo, que é o emparellado de aceiro, a doble piel de vidro, e o revestimento de alumínio. Tamén hai solucións para manter a sostenibilidade do ambiente. A climatización deste centro de saúde emprega recursos xerados no proxecto. O aire limpo é saúde. Pois todos os edificios, cando están separados do terreo ou que lle deixan unha cabida debaixo el, crean unha bodega. Nesa bodega hai unha bodega precisamente de aire fresco, que no bran, mediante un mecanismo de simplemente ventilación, sae ao aire pola doble piel, evitando que o quecemento excesivo a través da fachada, non? O autor deseñou un patio interior o que miran os despachos das consultas. A saúde e a privacidade están integradas coa natureza. Fora, a cidade reflexase no centro de saúde. O edificio revisa tamén a saúde do barrio, onde hai exemplos de arquitectura desvalorizada e tamén de arquitectura moderna exemplar. O Centro de Saúde de Enrique Rodríguez foi premio do Colexio de Arquitectos de Galicia en 2002.